Bueno, pois logo damos comenzo a este pleno extraordinario co tema cos orzamentos e toda a documentación que acompaña os orzamentos. E eu, antes de empezar o pleno, se me permitides, quería, en nome da corporación, darlle o pésame á familia de Mercedes Ana Moldes, que fora concelleira desta corporación fai xa uns anos e que faleceu esta semana e que foi enterrada en Outarelo pois fai 2 días. E que conste en acta ese pésame, señor secretario. Dictame como extraordinario, non temos a acta anterior, dictame da Comisión Especial de Contas celebrado o 17 de abril sobre a aprobación do orzamento xeral para o Concello para o ano 2026. Señor secretario. Bos días. A Comisión Especial de Contas en funcións de Comisión de Facenda o 17 de abril de 2026 dictaminou favorablemente do Concello adopte o seguinte acordo: aprobar inicialmente o orzamento xeral do Concello para o exercicio económico 2020 xunto coas súas bases de execución e cuxo resumo por capítulos consta no propio ditame, cun total de ingresos e de gastos que ascenden a cifra de 11.986.820,03 euros. En segundo lugar, de acordo con artigo 90 da Lei de Base de Réxime Local, aprobar o cadro de persoal para o ano 2026 e os seus anexos correspondentes, tanto de persoal funcionario como laboral e eventual. En terceiro lugar, acordo suporía que as modificacións realizadas sobre o orzamento prorrogado se entendan realizadas tamén sobre os créditos iniciais do orzamento de 2026. En cuarto lugar, que se proceda a exposición pública do expediente coa publicidade preceptiva previa a publicación no BOP durante 15 días hábiles, entendendo que para o caso de que non existan a alegación non será preciso novo acordo, aprobándose de maneira definitiva o orzamento municipal para o 2026. Señor secretario, Margarida. Hola, bo día a todos e a todas. Destacar que o orzamento, como ben se indica na memoria de alcaldía, constitúe un instrumento esencial na planificación económica do Concello, xa que determina as previsións tanto de ingresos e as autorizacións de gastos necesarias para o cumprimento dos fins públicos municipais e tamén garantiza o funcionamento ordinario dos servizos, a atención á cidadanía e a execución das locais. O orzamento que hoxe traemos a este pleno é un orzamento equilibrado, é un orzamento responsable, é un orzamento orientado á estabilidade e ao mantemento de servizos públicos esenciais do noso Concello. En primeiro lugar, quería destacar que estamos ante un documento que cumpre formalmente con todos os requisitos legais, presenta equilibrio orzamentario, garante a cobertura dos gastos correntes cos ingresos correntes e mesmo xera un aforro neto positivo, o que significa que este Concello continúa cunha xestión económica prudentible. Pero máis alá do cumprimento formal, este orzamento ten unha clara vocación, tanto social como de servizo público, xa que máis do 95% do gasto deste orzamento se destina a operacións correntes, é dicir, a garantir o funcionamento diario do Concello, dos servizos sociais, da seguridade, da cultura, da educación, a atención á cidadanía, é dicir, que estamos fronte a un orzamento que pon as persoas no centro de todas as súas prioridades. Cabe destacar que no capítulo de persoal destaco porque dentro do orzamento este capítulo representase un 52% do gasto total e este ano facemos un esforzo moi importante para adaptar as retribucións á realidade organizativa do Concello, xa que sabedes que se implantou hai pouco a relación de postos de traballo, que nos damos en chamar a RPT. E isto era unha necesidade prioritaria para ordenar, para profesionalizar e para facer máis eficiente a administración local. Ademais, existía crédito suficiente para atender estas necesidades sen comprometer a estabilidade orzamentaria.
En canto aos investimentos, sí é verdade que neste orzamento non representan unha moderada, pero, como vimos facendo nos últimos anos, mantemos esa liña de continuidade respecto ao exercicio anterior, garantindo actuacións necesarias, pero sen poñer en risco o equilibrio financiero. Ademais, e pleno tamén o imos deixar constatado, temos un suplemento de crédito extraordinario con moitos investimentos que se cursarán a través de convenios, subvencións e fondos propios a través tamén do remanente de tesorería. Eu facer aquí mención ao que dicía o anterior alcalde, Alfredo, que dicía as grandes obras son necesarias, pero tamén o que nos buscamos é que as paguen outros, e nos seguimos con esa máxima porque nos parece un camiño xente. Con relación ao orzamento, tamén é importante subliñar a baixa carga financiera do Concello, porque a débeda que temos agora mesmo é case irrisoria, o que nos dá moita marxe de maniobra e demostra unha xestión responsable nos últimos anos. O importe do orzamento xa o deu o señor secretario. O exercicio ascende a un total de 11.986.820,03, o que supón un incremento con relación ao exercicio anterior, o do 2025, de 313.453,48 euros. E, en principio, por agora é suficiente. Moi ben, gracias. Manuel. Elaborar os orzamentos é un tema complexo, sabemos que dá traballo, pero como dicíamos o ano pasado, necesitamos máis tempo para poder analizar ben a numerosa documentación e así de oposición responsablemente. Por outro lado, se aproveitamos un pleno que xa de por sí é importante e denso para incluir outros 5 puntos na orde do día, tamén con numerosa documentación, o noso labor complícase máis. Esperemos que non sexa a propósito, non? Sobre todo tendo en conta que nos últimos 3 plenos non pasaron de 2 puntos en cada... Non sabemos se facer a valoración dos orzamentos tendo en conta só a documentación deste punto número 1 ou tendo en conta tamén os outros puntos da orde do día, porque de alguna maneira veñen demostrar que os orzamentos xa se recoñece neles que son incompletos e que hai que refacelos uns minutos despois de aprobalos. Na memoria da alcaldía, como decía a concelleira, equilibrado en ingresos e gastos, son 11.986,820,03 euros, 313.453,48 euros máis que o ano pasado, un 2,69% máis. Unha gran parte do orzamento vai para gastos de persoal, 6.191.708,66 euros, é dicir, 438.355 con máis co ano anterior. Aínda así, bueno, todo ben sabemos que a intervención sinala a necesidade de máis axuda para realizar ben o seu traballo. No apartado de gastos correntes en bens e servizos, o que ten que ver coa limpeza, co alumamento, co mantemento de instalacións, dixe na memoria que é un capítulo. Falamos para este ano de 4.791.708 euros, pero son 128.550,19 menos co ano pasado. O capítulo de investimentos reais é o que ten que ver con infraestructuras, equipamentos, saneamento, parques, edificios, beirarrúas. Ese apartado que ten máis tan só son 582.000 euros con 200,43. Só 17.821,16 máis co ano anterior. No tocante ás subvencións, hai ben continuísmo. Deste xeito, o apartado de subvencións a emerxencia social, vítimas de violencia, familias e institucións sen ánimo de lucro, ten un orzamento de 58.420,06, tan só 2.500 euros máis co ano pasado. Tamén hai continuismo na subvención de cultura, 12.500, os que habría que engadir outros 10.000 e outros 4.630,50 euros. Exactamente o do ano anterior, non?
Nas conclusións da memoria da alcaldía fálase, como dixemos, de orzamento equilibrado, prudente e axustado ás necesidades reais do municipio, garantindo a continuidade dos servicios esenciais. O problema está en que necesidades reais do municipio tamén son das propostas que fixemos desde o BNG neste salón de plenos e que se nos dixo que non había orzamento para elas, sexa un festival de arte e música urbana, sexa un ecocarril ata Vilamartí, ou unha casa da mocidade ou un mantemento do Salgueiral. Estas tamén consideramos que son necesidades reais do noso municipio. Por outro lado, e aquí probablemente estaremos todos de acordo, hai os denominos que deixan nas mans do Concello competencias e responsabilidades que son da Xunta de Galiza, sexan conservatorios, o servicio de axuda ao fogar, a limpeza de centro de ensino e de saúde ou os 6.000 euros que se lle paga á Ciuga por realizar a selectividade na rúa. Para finalizar, os informes de intervención son desfavorables tendo en conta o tema dos gastos de persoal e a anulación material do orzamento, sinala a intervención que incumpre o obxectivo de estabilidade orzamentaria. Como dicíamos, son para o BNG uns orzamentos continuistas e teñen en conta as necesidades que nós si creemos que son reais. Como dixemos ao principio, o que se nos pide aprobar no punto 3 e 4 da orde do día, ese crédito extraordinario e ese suplemento de crédito indica que os orzamentos non contemplan as necesidades reais do municipio. A isto hai que engadir unha proposta da alcaldía de reducir o gasto previsto no orzamento de 2026 por un importe de 398.839,21 euros, que pasa a ser déficit orzamentario, crédito non disponible, por non facer ben as cousas por dúas veces, sin cumprir a regra de gasto tamén o plan económico financiero. Por todo o que vimos sinalando ata aquí, o grupo do BNG vai votar en contra destes orzamentos do 26. Moitas gracias. Toño. Sí, buenos días. Un poco andando en lo que dice el portavoz del bloque, es muy poco tiempo para estudiar los presupuestos y si añadimos los informáticos que tuvimos estos días es la tormenta perfecta. Los presupuestos son como otros años, continuistas, prácticamente en corte y pega. Aquí nos basamos en que vamos a tener un superávit en estos presupuestos, que eso no debería ser. El ayuntamiento tenía que empezar a cero, invertir todo, no gastar y acabar a cero la legislatura. El 50% del presupuesto en remanente de tesorería. Y esto, los orzamentos tienen informes desfavorables y todos los puntos del 1 al 5 tienen algún reparo, algún informe desfavorable, con lo cual nosotros en los orzamentos nos vamos también a votar en contra y en el resto, ya lo digo, nos vamos a abstener en todos los puntos, excepto en el último, que no tiene informes desfavorables. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Marga. Eu o que quero resaltar, aínda despois de escoitar as intervencións tanto do voceiro do BNG como do PP, que este é un orzamento legal, está equilibrado e que garante o funcionamento do Concello. E isto non o dicimos só nós, tamén o di o propio informe de intervención, e ademais recoñece expresamente que cumpre co principio de equilibrio orzamentario. Polo tanto, eu creo que deberíamos ser un pouco máis rigurosos no tema e non alarmar. Iso está aí, non o dicimos nós, din os documentos. E despois non se poden, eu creo que non se deben converter recomendacións técnicas en problemas estruturais, non? A intervención, como é lóxico, fai o seu traballo, como debe ser, aplica o máximo criterio de prudencia, pero gobernar non é só aplicar o freo de man, tamén é tomar decisións e planificar con base á realidade, e iso é o que nos estamos facendo. E a realidade deste Concello é que nos levamos anos demostrando a capacidade de execución, de estabilidade financiera e a baixa débeda. Iso está aí, e o din os papéis.
non o dicimos nós, se pode non estudar. Creo que non estamos ante unha administración en risco, por moito que se emperren, que estamos fronte aos presupostos de unha administración completamente saneada. Con relación ás necesidades e ás propostas que fai o BNG, estou de acordo que o mellor hai nes que non veñen contemplados nin no orzamento, nin no crédito extraordinario, nin no suplemento de crédito, pero igual si este Concello deixase de ter que asumir competencias impropias e a Xunta de Galicia ou outras administracións as asumisen, e con eso digo atención básica aos maiores nos seus domicilios a través das prestacións que facemos e que nos costan a este Concello máis de 1 millón de euros, o conservatorio, a Escola de Música xa nada, porque eso sí que podería ser municipal, pero o conservatorio lle custa a este Concello cerca de 400.000 euros, a escola infantil que custa máis de 300.000 euros, e que a última semana nunha reunión do consorcio, despois de moitos anos de dicirnos primeiro temos que estabilizar, no momento en que estabilicemos o PZUIS nos meteremos coas escolas que estades vos asumindo, e agora se nos di que non poden. É dicir, que temos que estar, sabe Deus cantos anos máis, asumindo este Concello, tenden a gratuidade da atención educativa, que somos a única comunidade que ten esa atención gratuita, e se meten, é dicir, non comer e compramos estampitas, porque a Xunta de Galicia o primeiro que tiña que facer era, primeiro, asumir todas esas escolas que nos están cargando os concellos con gastos impropios, e despois, si quere, no momento en que a Xunta teña todas esas escolas, efectivamente, meterse a gratuidade ou o que queira. E aínda por riba nos venden de que iso é unha medida que ten moi contentas as familias, sí, efectivamente, pero a este Concello esa medida supúsolle ter que incrementar tanto o persoal como os gastos de comedor, e asumímolos nós co mesmo orzamento. Entón, por non falar de outros moitos gastos que, botándolle contas, superarían os 2 millóns de euros. Con estes euros, efectivamente, podemos incluso facer unha diferencia e cumprir programas non só o noso, sino o de outros partidos. Pero, de momento, e mentras a Xunta de Galicia non arrime o ombro e siga cargando a administración municipal e os concellos con gastos impropios, teremos que ser prudentes e teremos que comedir ese gasto. Moi ben, moitas gracias. Manuel, algo que engadir? Falar de continuismo en subvencións, en inversións, que non se ven grandes proxectos nos últimos anos, non sempre son promesas de realizar, pero a hora da verdade, pois a xente a veciñanza dinos que non se ven grandes proxectos nos 3 anos que levamos de legislatura, grandes proxectos realizados, non? Xa, Toño, nada máis. Bueno, pois eu creo que está suficientemente debatido, ou polo menos as posturas de cada grupo están claras, así que eu, para pechar, volver a incidir en que temos un orzamento prudente, un orzamento realista, un orzamento social que é importante. Acaba de poñerlo de manifesto tamén esa carga que temos os concellos, que é impropia e que cada vez se nos amplía máis con distinta asunción de distintas non son nosas, podrían perfectamente, se non fora así, revertir nos veciños e nas veciñas do Concello do Barco. Non é así, e polo tanto, pois nós temos que cargar con todos eses inversións pois unha parte pequena do orzamento, que é certo que no orzamento sí que a parte que vai de inversións é pequena, pero é que gracias a, tamén o comentou a concelleira, a van por fora. Mire, eu podolle dar o dato de o que levamos entre
crédito extraordinario e suplemento de crédito, outras obras que se nos están facendo, outras actuacións que se están facendo por parte de outras administracións, pois, por exemplo, temos aí a mellora das escolas de Santigoso e Veigamuíños que contrata o GDR, o inicio do pavimento do Catro que contrata o GDR, os plans cooperou da Diputación, a Confederación Hidrográfica Miñosil, etc., coa inversión total que para este ano, que son 5.837.000, fora do orzamento, fora dos 582.000 euros do orzamento, pois prácticamente a metade son fondos propios e a outra metade é diñeiro aportada por outras administracións. Polo tanto, oiga, 6 millóns de euros de inversións no Concello do Barco nunha anualidade de 12 millóns de euros que hai de orzamento, eu creo que é unha cantidade bastante importante e non é desdeñable. Para rematar, eu quero lles agradecer a todos a súa predisposición, aínda que o voto vai a ser en contra dos orzamentos, pois evidentemente, pero sempre esa postura positiva e non esa postura que hai en moitos sitios de todo no, evidentemente vostedes con argumentos pois manifestaron a súa postura, así que o debate sea un debate pois que non hai crispación, que é un debate sano e un debate en positivo. Así que eu creo que pasamos a votar. 8 votos a favor, votos en contra, 7 votos en contra. Queda, polo tanto, aprobado o punto da orde do día, quedan aprobados os orzamentos do ano 2026. O segundo punto da orde do día, a ver se atopo por aquí é o dictame da Comisión Especial de Contas, modificación do Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, en exercicio de Facenda, en sesión do 17 de abril de 2026, ditaminou favorablemente que o Pleno do Concello adopte o acordo consistente en aprobar o plan segundo, aquí está, aprobar a modificación dun plan estratégico de subvencións para o período 2024-2026, anexos 1 e 2 deste Concello no referente ao exercicio 2026, segundo o anexo que consta expediente. Sí, Margarida. Sí, pois nada, o que traemos a este pleno é a aprobación da segunda modificación do Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026. Sabemos que é bianual e o que traemos hoxe o relativo exercicio 2026 e unha vez que aprobados os orzamentos ou que se traen os orzamentos hai que modificar para axustalos a ese documento. Nada, trátase de unha adaptación necesaria para o orzamento municipal en cumprimento da normativa vixente co único objetivo de garantir unha planificación ordenada, transparente e eficaz das axudas públicas que nada, por refrescar un pouco este plan, algunhas das subvencións son relativas a medio ambiente a través da depuración con 13.800 euros, servizos sociais a través das vítimas de violencia de xénero, subvencións ás familias, atención benéficas como Fondo Galego o Pobo, etcétera, etcétera, por importe de 10.600 euros, tamén o fomento de emprego, FEUGA, con transferencias correntes por importe de 10.000, educación, cultura, medio rural, comercio interior, turismo e tamén aquí en este plan están os grupos políticos e as administracións públicas. En total, 295.848,65 euros. Moitas gracias, Manuel. Sí, xa dixemos antes que as subvencións manteñen un continuismo, aqueles, dicíamos, tan só 2.500 euros máis en emerxencia social. No pleno do 2 de febreiro deste ano xa aprobamos tamén unha modificación, subvencións que incluen, e volvemos a insistir, eses 6.000 euros de achega a ciúa pola selectividade da rúa. Nos, de todas formas, imos votar a favor. Moitas gracias, Toño. Ese informe de intervención
nos vamos a abstener. Moi ben, pois moitas vamos a votar. Votos a favor 11, votos en contra ningún, abstencións 4. Gracias. Vamos ao punto 3 da orde do día, dictame da Comisión Especial de Contas sobre o expediente 1/2026 mediante modificación do orzamento mediante crédito extraordinario. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas, na data que sinalei anteriormente, en función de Comisión de Facendas, procedeu a ditaminar favorablemente que o Pleno do Concello aprobe inicialmente o expediente de modificación de crédito sobre o vixente orzamento do exercicio 2026 prorrogado ao 25 de maio con número 1 2026 financiado con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais por importe de 716.248,80 euros para financiar gastos coa desagregación que consta no expediente por un importe total de 716.248,80. En segundo lugar, aprobar inicialmente a modificación do anexo de investimentos para 2026 no propio ditame e dispoñer que se realice o procedimento necesario para a entrada en vigor desta modificación. Moitas gracias, Margarida. Alcalde, o que dixemos antes, no orzamento non tiñamos consignados unha serie de gastos e que consideramos necesarios e urxentes. Hai remanente de tesourería e, polo tanto, tirando dese remanente imos facer por un importe de 716.248,80 euros financiar unha serie de gastos con, o que digo eu, con cargo a remanente de tesourería e creo que é importante salientar pois estes gastos que imos efectuar e estes investimentos. Por exemplo, en instalacións deportivas, pois a renovación do liner e da praia da piscina infantil. O ano pasado se fixo coa piscina para adultos, chamémoslle así, e este ano pois se teñen que acometer esas obras que son necesarias, porque a verdade é que están este inverno foi moi duro e deterioraron bastante esa instalación e temos ese gasto por un importe de 48.248,80 euros. Hai unha serie de vías públicas que tamén, motivado a todas estas choivas, os cambios constantes de temperatura, porque temos este inverno houbo diferencias de temperatura de 20-30 graus e iso pois os firmes afectalle moito e temos pois unha partida de 350.000 euros para a reparación de todas esas vías que presentan deficiencias en pavimentos. Tamén hai outros 172.000 euros que imos destinar en pavimentación de vías públicas, pavimentación de saneamento, abastecimento, pluviais, e estas especificamente van ser nas rúas Soto de Llañez e Rúa da Beiguiña, que xa fixeramos no seu día a primeira fase e agora continuamos con esa segunda fase e así saque esa zona completamente saneada. Despois, con 50.000 euros temos para a redacción do plan da actuación integral. 74.000 euros para a mellora de estradas e camiños rurais en Éntoma e a veiga de Cascallá. Aquí a fase 3, posto que xa se levan realizado dúas actuacións en este punto e tamén quedaría concluído esa estrada. E con relación ao alumeado público, pois é unha renovación tanto en Vilanova como en Santigoso. Para iso temos 22.000 euros. Repito, un total de 748,80 euros. O que comentaban con relación ao orzamento, como se dixéramos, é unha fotografía fixa, e este crédito extraordinario o que nos permite que cando aparecen marxes de capacidade, como neste caso o remanente de tesorería, por responsabilidade política, o que temos é que decidir
se ese recurso o deixamos inmóvil ou se transforma en investimento e, sobre todo, en servizos útiles para a cidadanía e para o municipio. Iso é o que estamos facendo pois, con este crédito extraordinario. Sí. Vale. Sí, está, sí. Simplemente engadir aquí un pequeno detalle. Vamos a ver, neste crédito extraordinario está, o que estamos facendo é aportar ou dotar estas partidas coa cantidad do Concello. Entón, quero aclarar que as dúas últimas actuacións na mellora de camiños rurais 2026-27 en Tomaveiga de Cascalla, real obra creo que se nos vai a 122 ou 125.000 euros, ahora mismo non recordo eu creo que o tiña por aquí no outro lado, un segundiño porque está por aquí, sí, son 122.000 euros, entón o Concello o que vamos a aportar son 22.000 son 74, os outros restantes, o resto que no aporta é a Consellería de Medio Rural a través do Plan Camiña, é dicir, a obra realmente costa por 120 e tantos mil euros o Concello. Por eso neste crédito extraordinario só aparece a cantidad que vamos a aportarnos, que é a modificación que estamos facendo. Vale. E na obra de alumeado público, renovación do alumeado de Santigosa e Vilanova, realmente esa obra tamén se vai 1.000 euros. Do Concello poría 22.000 e os outros 100.000 están pedidos como subvención o INEGA, que polo que nos comentaron debe de estar a punto de esas peticións de subvencións que xa se pediron o ano pasado, polo tanto o coste real das actuacións serán tamén 122.000, o que pasa é que o Concello aporta no caso do alumeado e aporta 74.000 no caso do Plan Camiña dos camiños rurais. Manuel? Sí, como dices, a uns minutos de ser aprobado o orzamento xa o estamos modificando, entón será porque, ao contrario do que dicía a memoria da alcaldía, o orzamento aprobado non contemplaba as necesidades reais do municipio. Un total de 716.248,80 euros que van para a piscina infantil, para o alumamento de Santigosa e Vilanova ou, entre outros destinos, para a pavimentación de vías públicas. Intervención informa desfavorablemente por afectar a estabilidade orzamentarias. Nos creemos que estas inversións tiñan que estar xa no orzamento desde un principio. Gracias, Manuel. Toño. Bueno, nosotros vemos que son obras que son necesarias y que son para mejoras, pero si nos remitimos lo de siempre a la información, nosotros nos vamos a abstener, como siempre. Moi ben, moitas gracias. Eu creo que o tema está, isto é unha parte xa técnica, unha parte de pouco máis ten que debatir, así que, si o permiten, pasamos xa a votar. Votos a favor. 8 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 7 abstencións. Moitas gracias. Ben, pois pasamos ao cuarto punto da orde do día, que é moi semellante ao terceiro. No terceiro facíamos unha modificación con un crédito extraordinario e vamos a facer unha modificación con un suplemento de crédito. Señor secretario. A Comisión Especial de Contas e Funcións de Comisión de Facenda ditaminou favorablemente o 17 de abril de 2026 que o Pleno do Concordo proposto pola Alcaldía consistente na aprobación inicial do expediente de modificación de créditos sobre o vixente orzamento do exercicio 2026 actualmente prorrogado, donde o 2020 suplemento de crédito número 1 2026 financiado con cargo a remanente de tesorería para financiar gastos que se desagregan no propio ditamen por un importe total de 1.937.741,27 euros. En segundo lugar, aprobar inicialmente a modificación do anexo de investimentos para dar cabida á modificación anterior e, en terceiro lugar, proceder coa realización da tramitación preceptiva para a entrada en vigor da modificación. Moitas gracias, señor secretario. Marga. Pois nada, ben dixo o señor alcalde, isto é máis investimentos a través da figura do suplemento de crédito. Trátase de dotar de crédito para facer fronte a gastos que deben demorarse e que
que a súa urxencia, pois lóxicamente se fai inaprazable, non, este gasto, e polo tanto non queremos que continue no exercicio seguinte. No actual orzamento non existía consignación suficiente para estes gastos e polo tanto, e para poder facer fronte a esta chega municipal en determinados proxectos de investimentos subvencionados, así como outros gastos executados por outras administracións públicas e tamén para algúns propios, pois o que facemos é, traemos a este pleno para aprobar o suplemento de crédito. Algúnas destas actuacións xa foron dotadas no ano 2024 con cargo o remanente de tesourería para gastos xerais, e como non se incorporaron ao exercicio 2025, pois teñen que volver e non se poden volver a incorporar en este ano, pois é necesario facer este suplemento de crédito. O que temos son unha dotación de aproximadamente 1.937.000 euros, que sumamos tanto os do crédito como os do orzamento, e a relación de actuacións son obras que quedaron pendentes de ese remanente do ano 2025, uns pequenos fleques da pavimentación de vías públicas e arranxo do entorno da igrexa de Saguaza por importe de 1.650 euros, tamén unhas pequenas cousas que quedaron do asfaltado das rúas Alvarellos, do Dr. Fleming e a estrada que foron 20.000 euros, e tamén a pavimentación e remodelación da rúa da igrexa en Vilanova por importe de 50.000. Estas todas, xa digo, con un anente incorporado de esas obras que se efectuaron no 2025 e que quedaban por rematar. Tamén está a humanización da Praza Maior, que xa está licitada, xa está adxudicada e que pretendemos que se empece o antes posible, esa que é a súa parte frontal, por importe de 420.000 euros, tamén a ampliación do cemiterio e servizos funerarios por importe de 284.000 euros. Isto era unha demanda e ademais unha necesidade. Está se redactando o proxecto e en canto se poida pois se sacará a concurso. Con relación aos equipamentos culturais, temos o das butacas de cine, que, ao final se meteu a través de unha subvención da Deputación. En isto xa informamos onte na Comisión de Cultura, que xa están presentadas as ofertas, e mañá facemos a mesa a primeiros sobres e toda a documentación, esperemos dentro dese planning que temos incluído no prego poder empezar coas obras de sustitución no mes de xullo, entre os meses de xullo e agosto, aproveitando que non hai actividade. Temos as instalacións deportivas de Calavagueiros por importe de 20.000 euros, ampliar as viondas en diferentes estradas rurais, aproximadamente creo que eran 6 kilómetros, ¿no? O que precisamos. Nesta volta faríamos unhas primeiras actuacións por importe de 100.000 euros, e despois dentro da Departamento de Urbanismo e Maquinaria, tamén faríamos a adquisición de unha retroexcavadora que hasta agora, a verdade é que estamos alugándoa e sería interesante adquirila e de empresas externas para este fin. Para isto temos un orzamento de 95.000 euros que, en canto se poida, se redactarán os pregos e se sacará a concurso. Tamén temos esa achega ao convenio da ADIF para o paso da rúa Xirimil. O que traemos aquí é
xa leváramos unha modificación das achegas do Concello, e o que consignamos é pois a achega do Concello para este 2026, que son 220.000 euros. Tamén esta é unha achega, porque son outras as administracións que están a realizar estas obras, unha obra tamén moi importante que é a mellora da rede de saneamento no Barco de Valdeorras en esta fase número 1, e o que consignamos tamén son esa primeira achega do Concello en obra que ten un custe total de 1.753.000 euros. E nos, o que nos tocaría poñer en este 2026 son 438.496,25. Temos para o PAE unha transferencia de capital para a Deputación para poder ese plan de actuación. O que nos toca a nos tamén este ano son 205.865. O que fixemos foi en esas 4 anualidades, as achegas do Concello son as mesmas para todas as anualidades, e o que nos toca este ano son esa cantidade que acabo de salientar. Temos outros gastos de protección civil, neste caso os GES, por importe de 50.000 euros, e tamén temos a través do convenio con o Rural 2025-2026 con relación ás retribucións de persoal laboral temporal, 13.000 euros, que é o que nos toca, e retribucións, e o seguinte son a Seguridade Social de este plan. En total, como xa dixen, 1.937.027, que se suman tanto o orzamento como o suplemento de crédito. Quero deixalo resaltado para que a ninguén se lle pase o total dos orzamentos que temos en este 2026. Gracias, Marga. Bueno, igual que comentei antes no crédito extraordinario, aquí hai tamén algunhas obras nas que a cuantía que nos estamos dotando é a parte que lle corresponde ao Concello. Por exemplo, pois na mellora das instalacións deportivas de Calabagueiros, as pistas polideportivas, noutra fase de licitación, porque na primeira fase xa saben vostedes que as empresas que se presentaran pois non presentaran a documentación correctamente, houbo que recurrir a intentar facer unha licitación a través de como era o procedimento, señora? Un negociado sin publicidade, perdón, que tampouco coajou, porque as coas que se contactou, pois unha delas podía haber cumplido, pero faltaba aí un documento tamén para xustificar que realmente técnicamente sí que estaba preparada para poder asumir esa obra, pero faltaba un documento e non poido ser, e agora volvemos a estar outra vez noutra fase a ver se somos capaces e a terceira vai a vencida. En todo caso, esa obra iba a ser, creo que a 70, que 20.000 poñemos ao Concello e o resto vai no plan da Diputación. E logo tamén no convenio do ADIF, pois xa aquí van 220.000, xa se dotara anteriormente co resto saben que nesta obra vai cofinanciada a medias, 50% ADIF e 50% o Concello, que puderon por aquí xa responsables de ADIF, e parece que xa teñen, porque tuveron que facer unha modificación do proxecto original, e parece que non tardarán moito, incluso é unha obra que xa teñen adxudicada, que non tardarán moito en empezala e que contan con tela rematada durante o 2026. Esas son as palabras que nos dixeron. Mais, Manuel... Vale o que dicíamos no punto 3 sobre o de contemplar as necesidades reais. Neste caso son, como dicía, 1.937.041,27 euros, que van, entre outros destinos, a transferencias a CME, a Confederación Hidrográfica Miñosil, por saneamento de 438.496,25 euros, ampliación do cementerio, como decía, mellora de Calabagueiros, pavimentación de vías públicas, melloras de saneamento, reposición de butacas, Biani con Aiviz, que decía o alcalde. Como vemos, son obras que non se orzamentan da noite para mañá. O informe de intervención, neste caso, tamén é desfavorable
por afectar, como sempre, a estabilidade orzamentaria. Nos abster. Moitas gracias. Toño. Sí, bueno, vemos que pasamos de un crédito extraordinario a un suplemento de crédito para obras que son necesarias y que hay que hacerlas, pero los informes son los de siempre. Entonces nuestro voto también va a ser abstención. Moi ben, pois moitas gracias. Pasamos a votar. Votos a favor. 8 votos a favor. Non hai abstencións. 7 abstencións. Moitas gracias. Queda aprobado este punto. E pasamos ao punto número 5, que é a declaración de crédito non disponible por incumplimento do Plan Económico Financiero. A Comisión Especial de Contas en funcións de Comisión de Facenda o 17 de abril de 2026 ditaminou favorablemente que o Pleno do Concello acorde previsto no Orzamento 2026 mediante a adopción das seguintes medidas: prescindir do crédito correspondente a postos vacantes que non se ten previsto cubrir no presente exercicio, desistir de parte do crédito inicialmente previsto en orzamentos iniciais para a licitación do servicio de recollida de residuos co obxecto de delegar a súa prestación á Deputación Provincial de Ourense, declarar non dispoñibles os créditos que se significan no ditame por un importe total de 398.021 euros. Moitas gracias. Marga. Pois aquí pouco máis hai que engadir o que xa dixo o señor secretario. Este é un documento técnico, é unha legal establecida pola Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera. Procedese a declaración de non disponibilidade de crédito por importe de 398.839.839,21 euros, distribuídos en diferentes do Pleno e teñen a súa disposición en diferentes aplicacións orzamentarias, sen que esta medida afecte o funcionamento esencial dos servicios municipais e afectando pois a esas partidas que xa relatou o señor secretario e que entendo que non é necesario repetir. Manuel. Sí, por dúas veces incumpriu o Concello coa coñecida 2012, non? Primeiro incumpriu a regra de gasto, motivo polo cal houve que elaborar un plan económico financeiro que tamén incumpriu, non? Como castigo, 398.839,21 euros. O Concello vese obrigado a reducir o gasto previsto no orzamento de 2026 e para isto decidiu prescindir do crédito correspondente a postos e desistir do crédito inicialmente previsto para a licitación do servicio de recollida do lixo co obxecto de delegar a súa prestación á Deputación de Ourense. Diríalle ao señor Montoro que por culpa da súa mala xestión orzamentaria agora temos que conxelar cartos que son dos veciños, o que significaría un crecemento do Concello. Eso que diría Montoro. Nos non lle dicimos o anterior porque non queremos limitar a autonomía municipal, queremos que os remanentes do Concello se poidan utilizar para necesidades urxentes. Intervención señala que o importe proposto resulta para garantir o cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e regra de gasto na liquidación de 2026. Nos votar en contra. Toño. Vemos que el problema es el no cumplir la regla de gasto y la estabilidad presupuestaria, y los informes son demoledores también. Entonces, nosotros nos abstendremos. No, aquí eu creo que sí que teño que decir algo. O Concello é un Concello, o Concello do Barco é un Concello saneado, un Concello que ten aforro, un Concello que ten remanente, un Concello que ten cuartos aí nas contas e que están aí parados en moitos casos porque hai unha lei do ano 2012 que a verdade é que ningún gobernante se atreveu a modificar e aí está. É unha lei posta por Europa ou imposta por Europa, pero en todo caso nos castiga a todos por igual, é dicir, que nos castiga aos concellos que cumplimos igual que castiga a cumplen. Eu entendo que os concellos que non cumplen, bueno, pois habrá que de algún xeito controlalos, pero dende logo nós que temos pois unha deuda irrisoria, eu creo que son 46.000 euros os que temos de deuda, imagínense vostedes en 12 millóns de euros de orzamento, 46.000 euros de deuda. E logo pois incluiremos aí unha fórmula que hai que se chama regla de gasto, e que dice que si tú facendo unha serie de números e cociñando todos eses números pois non chegache a non sei que estás penalizado.
E vostedes, desde o BNG, nos dicen que están en contra de toda esa norma e agora me dicen que van a votar en contra deste punto da orde do día. Cuando neste punto da orde do día o que se nos está é nós, evidentemente, temos que cumplir coa lei, e a lei dice que, oiga, hai que ter un plan económico financiero, porque vostedes, facendo todos eses números que dice a regla de gasto que hai que facer, pois vostedes teñen que deixar trabado no orzamento 300 e pico mil euros. Bueno, pois deixamos trabados 300 e pico mil euros e non pasa absolutamente nada. Pero, como gobernantes deste Concello, para manter os servicios que temos e para dotar o Concello do Barco das necesidades que ten, non vamos a renunciar a dotalo e a porque nos digan que temos que cumplir con esa regla de gasto, porque entonces o que estaríamos facendo é dicindo aos veciños, oiga, nos renunciamos a gobernar e simplemente nos deixamos levar polo que nos dixo o señor e deixamos de investir no Concello do Barco unha serie de cuartos que son dos veciños e que están aí, e porque temos que cumplir. Pero se hai maneira de cumplir, e unha maneira de cumplir é esta, deixando trabados, pois deixando congelados unha parte dos orzamentos, nos deixamos congelados unha parte dos orzamentos, pero investimos o que estimamos oportuno e necesario para que o Concello do Barco siga tendo todos os servicios que se merece. En todo caso, pois pasamos a votar. Claro, pensei que me votaban en contra da... Vale, entonces... Estamos en contra de que se cumpla con esta. Claro, perdón. sí. Claro, é que tal e como entendín que iban a votar en contra deste punto. Sí. Xa, vale, bueno, bien. Xa, pero o punto é unha obligación que temos. Xa, vale. Bueno, aclarado, entonces aclarado. Vale. Correcto. Aclarado, entonces. Venga. A mí, si me permite, sí. Por rematar con unha frase, gobernar non é só executar un gasto, senón garantir que ese gasto sexa sostible, responsable e tamén acorde coa norma que estamos facendo, máis nada. Bueno, pois eu creo que está debatido, pasamos a votar. Votos a favor, 8 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra do BNG e abstencións, 4 abstencións do Partido Popular. Moitas gracias e pasamos ao seguinte punto da orde do día, que creo que o tiñamos que ficar a súa inclusión na orde do día porque non foi dictaminado en comisión, que é a proposición da Alcaldía sobre modificación número 1 da relación de postos de traballo do Concello do Barco co obxectivo de realidade de padrón. Señor secretario, hai que lela. Venga, vale, perfecto. Pois dice a ratificación da súa inclusión na orde do día. A urxencia da inclusión da orde do día é adoptar coa maior celeridade posible e co gallo de iniciar canto antes os trámites de dotación de persoal, tendo en conta a próxima xubilación da empregada municipal do Servizo de Padrón, así como o papel crítico deste servicio como porta de acceso da cidadanía a varios dereitos fundamentais, sanidade, educación e servicios sociais, e outros en materia de estranxeiría. O acordo de modificación da relación de posto de reforzar a unidade de Padrón, área de secretaría, mantendo o posto 01.02.01 auxiliar administrativa de Padrón nas súas condicións actuais, modificación a 01.02.02 e transformando a posto vacante 00.00.02 auxiliar administrativo adscrito ao gabinete de alcaldía nun posto de administrativo entre C1 adscrito á unidade de Padrón co código 01.02.01. É dicir, resumindo, o que facemos é, na RPT tiñamos en alcaldía dotado un auxiliar administrativo e o que facemos é, para reforzar o servicio de Padrón, pasar ese posto a Padrón e, encima, convertímolo de auxiliar administrativo en administrativo. Señor secretario. Exacto. Votamos la urxencia. Estamos todos a favor, votos a favor, 15 votos a favor, por unanimidade. Señor secretario. Grazas. A acordada a urxencia para tratar o asunto, a proposta consistiría en aprobar inicialmente a modificación número 1 da relación de postos de traballo do Concello do Barco de Valdeorras, consistente en amortizar un posto vacante de auxiliar administrativo adscrito a gabinete de alcaldía, creando un posto singularizando
de administrativo, adscribindo a unidade de padrón censo e estatística, coa ficha descriptiva que consta na proposición, dar un novo código ao posto de traballo existente da auxiliar administrativo, que agora estará por debaixo ou dependente do posto de administrativo, mantendo o resto das condicións dese posto. Sería a que consta na proposta, determinándose así a valoración dos correspondentes complementos específico de destino. Despois, en segundo lugar, proceder a realizar a tramitación preceptiva para que poda entrar en vigor esta modificación ou nova aprobación de RPT. Moitas gracias, señor secretario. Bueno, comentarlles que evidentemente, como cualquier tipo de actuación desta índole, ten unha negociación previa. Esa negociación levouse a cabo na mesa de Manuel. Para reducir o gasto previsto no orzamento de 2026, o Concello vota man de prescindir do crédito correspondente a postos relacionado coa recollida de lixo, é dicir, en persoal e limpeza. Entre os numerosos documentos, entre os numerosos documentos do Pleno están sempre, como dixemos xa antes, a insistencia de intervención de que tamén lle resulta moi difícil cumprir o seu traballo pola escaseza de medios. O 27 de marzo, como decía vostede, deste ano, na Mesa Xeral de Negociación, os sindicatos adscrito á alcaldía no posto de administración, no posto de administrativo adscrito ao padrón. Nos ímonos a abster. Moitas gracias, Toño. Bueno, esto ya se comentó en varias comisiones y bueno, vimos un poco el tema y no hay ningún informe desfavorable, entonces nosotros vamos a votar a favor. Moi ben, moitas gracias. Recordarlles a vostedes que xa o temos falado tamén en moitas ocasións que temos outra espada de Damocles encima da cabeza, que a parte da estabilidade orzamentaria, da regla de gasto, etcétera, que é a tasa de reposición. É dicir, hai unha normativa de vigor que non nos permite sacar todas aquelas plazas que necesitáramos ou que teñamos habilitadas dentro da RPT. Por lo tanto, temos que ir sacando anualmente un número de plazas que se función da cantidad de personal que hai, do número de jubilados, etcétera. Así que é outra carga que temos encima e que temos que estar peleando contra ela tamén. Bueno, dito isto, pues pasamos a votar. Votos a favor, 12 votos a favor, abstencións, 3 abstencións. Moitas gracias. Bueno, e como hoxe era un pleno extraordinario, non caben rogos e preguntas. Así que moitas gracias e levántase a sesión. A verdade é que foi rápida. Ostras. Madre mía.